Bo día a todas e a todos. Antes de iniciar a orden do día do Pleno Ordinario de 28 de maio de 2021, gustaríame, en nome de toda a corporación, enviar o noso cariño, o noso afecto, o noso recoñecemento a o que foi alcalde de Ponteareas, o señor Represas, que faleceu fai uns días. Certamente unha triste nova que estou segura que a todos nós pois nos abrallou coñecela, así que as súas familiares, os seus amigos e tamén o grupo político do que formaba parte o BNG reciba o recoñecemento desta administración provincial. Dito isto, comenzamos coa orden do día. En primeiro lugar, no punto 1, aprobación do borrador da acta da anterior sesión ordinaria do día 30 de abril de 2021. Hai algunha observación? Entendo que aprobamos por unanimidade. Pasando á parte resolutiva, no punto 2, delegación de competencias do Concello de Crescente na Deputación para desenvolver as facultades de recaudación das multas de tráfico e as competencias propias da fase instrutora e a colaboración na tramitación do procedimento sancionador en materia de tráfico. Hai algunha observación? Entendo que o votamos por unanimidade. Pois queda aprobado por unanimidade. No punto 3, delegación de competencias do Concello das Neves na Deputación para desenvolver as facultades de xestión, liquidación e recaudación de taxa por sumidoiros. Tamén entendo que está aprobamos por unanimidade. No punto 3, aprobación do convenio de colaboración entre a Deputación de Pontevedra e a Xunta de Galicia a través da Consellería de Cultura, Educación e Universidade para a mutación de manial a favor da Xunta de Galicia de varios espacios do edificio Centro de Educación Especial Príncipe Felipe para destinarlo ao Centro Integrado de Formación Profesional Carlos Oroza. Hai algunha intervención? Pois, entón, polo tanto, tamén entendo que o aprobamos por unanimidade. En nos puntos 5, 6 e 7 me comentan que hai acordo de os tres grupos políticos que conforman esta corporación para que os debatamos conxuntamente, inda que logo os votaremos de forma individual. Polo tanto, iniciamos o debate do punto 5, 6 e 7. No 5, aprobación inicial do expediente de modificación de crédito 2/2021. No 6, aprobación dos expedientes para a concertación dunha operación de préstamo a longo prazo con apertura de crédito por importe de 20 millóns de euros. E no punto 7, base reguladora e convocatoria do Programa Provincial de Infraestructuras e Dotacións Singulares para a Recuperación Post-Covid, Programa REACPON, Reacciona Pontevedra Provincia. Ten a palabra o señor Fon para a explicación destes tres puntos. Buenos días a todas y a todos. Hoy es un gran día para esta provincia. Me atrevo a decir que uno de los más importantes porque traemos a votación la mayor inversión de la historia de esta Administración en el Plan REACPON, 47,2 millones de euros, un plan de inversión pública para impulsar la economía de la provincia con el objetivo de generar actividad, crear y mantener empleo. A esto se le suman los 168 millones del presupuesto para 2021 para paliar las consecuencias de COVID-19. REACPON es una respuesta contundente a este periodo oscuro y trata de ser una inversión pública para estimular la actividad económica. Todo ello a través de procesos de proyectos alineados con las 10 políticas palancas del Plan de Transformación del Gobierno del Estado y con la Agenda 2030. El plan contempla dos programas: REACPON Diputación para mejora de dotaciones provinciales y equipamientos provinciales con 27,2 millones y REACPON Concellos con 20 millones de euros. El primero de ellos, REACPON Diputación, supondrá la transformación de los servicios y dotaciones de la institución para la modernización, sostenibilidad, digitalización y restauración ambiental.
va a haber una mayor inversión en carreteras provinciales y en los concellos. Apostamos por el Museo de Pontevedra, impulsar el plan revitalista, restauración medioambiental de Asunqueira de Alba, mellora energética de la digitalización, inversión en equipamientos de Príncipe Felipe, entre otros. En el caso del Reacpón Concellos, cuyas bases también traemos aprobación, supone poner en circulación 20 millones de euros en los concellos de menos de 50.000 habitantes, que con criterios objetivos y transparentes permitirán impulsar actuaciones de rehabilitación, nueva construcción y mejora de espacios. Son unas bases con criterios medibles, lo que significa que los proyectos van a ser valorados de una forma transparente y equitativa, luchando contra la despoblación, fomentando la igualdad de oportunidades en el ámbito rural y urbano, impulsando la sostenibilidad. Por lo tanto, esto va a dinamizar la economía y a colaborar en la recuperación post-COVID, dentro de la definición de los fondos New Generation y Objetivos 2030. Se podrán financiar tres tipos de actuación. En el primer caso se incluye rehabilitación de edificios e instalaciones municipales para uso social, cultural, deportivo, turístico, infancia y víctimas de violencia de género, entre otros. En el segundo caso se refiere a la nueva construcción y se incluyen edificios o instalaciones sostenibles e inteligentes y actuaciones ambientales sostenibles que impulsen también la cohesión territorial, conectividad, digitalización, accesibilidad e igualdad de oportunidades entre el rural y el urbano. Finalmente, la parte tercera es las actuaciones en espacios públicos, con lo que se busca darle un uso amable, fomentar la estancia y las movilidades alternativas con recuperaciones de espacios que cumplan con los requisitos del Plan Ágora. Cada concello podrá financiar una actuación. Esta será financiable hasta un máximo del 90% de su plan de concellos, pero también tendrá el presupuesto no podrá ser inferior a un tercio del mismo. La cofinanciación por parte de los concellos favorece a los concellos con menos población para, en un claro apoyo a ellos, como siempre hemos hecho. También están los criterios de valoración, sobre todo lo relativo a la madurez del proyecto y la contribución de una economía descarbonizada. Se premiarán aquellos proyectos que ya estén aprobados por el órgano competente y con la licitación publicada y así en sentido decreciente. En lo que respecta a economía descarbonizada, se valorará el porcentaje de mejora de eficiencia energética en los casos de rehabilitación y el porcentaje de independencia respecto de las no renovables en las nuevas actuaciones. Por lo tanto, estamos ante un plan completo que tiene dos partes. Una se va a financiar con una operación de crédito a largo plazo y una modificación de nuestros presupuestos. El endeudamiento que aquí se propone es totalmente asumible porque estamos en deuda cero y va a permitir impulsar este desarrollo. Y en el caso de suplemento de créditos, el 30% se destinará a los concellos y el resto se dedicará a atender necesidades de esta institución. Gracias. Gracias, señora presidenta. Buenos días a todas e a todos. Cando presentamos os orzamentos, no seu momento dixemos que íamos a actuar de unha maneira moi contundente e que aquello só era a primeira parte dos orzamentos, ¿no? Que iba a haber unha segunda e que con esa segunda íamos a pasar 200 millóns de euros de orzamento real para este ano nesta Diputación, que é unha cifra que nunca manexou a Diputación. E agora, ben, agora chega ao pleno, pois, esta segunda parte dos orzamentos, no que intentamos aplicar o que creemos que é de sentido común na Administración, que cando a economía vai ben, a Administración debe intentar reducir a súa débeda, axustarse de unha maneira o máis correcta posible a unha estabilidade orzamentaria, a ter superávit, etc. E cando é necesario para facer peto, para coller unha resistencia,
para, cando é necesario, intentar intervir, cas limitacións que ten a Diputación, que non ten un orzamento nin unhas posibilidades enormes, pois, digamos, inxetar, estimular non a economía cos recursos que se poidan manexar. Así o fixemos, que decir, en estes anos estuvemos reducindo a débeda, podemos facer outra cousa, podemos coller e mantelo e la baixando pouco a pouco, non? Fomos amortizando, non pedimos nada de débeda, en previsión de que en algún momento fose necesario para actuar. Non? Collemos esta Diputación con 40 e pico millóns de débeda, en este momento está en cero, o sea, non chega a un millón, co que se acaba de pagar, non? 900.000. E agora, pois, é o momento de actuar, de facer todos os esforzos desta Diputación para estimular a economía a través de obras, a través de actuacións que poidan millorar os servizos que se prestan aos cidadáns a resolver toda unha serie de problemas. Evidentemente, o que queremos, non queremos que isto se convirta en actuacións que se rematen cando lle cadre, senón que sexa unha intervención de choque. Por lo tanto, por iso se prima moito nas bases a madurez dos proxectos que este listo licitar para a idea que se pode ser este ano e non que ven, pois estemos xa actuando, creando emprego, dinamizando a economía e a sociedade, non? Esta era a idea que nos guiou, que xa traíamos, xa digo, xa cando presentamos os orzamentos xa o dixemos, e pois, visto os antecedentes e visto o éxito que no seu momento tuveron os plans deste tipo extraordinarios, pois seguimos esa liña corrixindo algunhas das deficiencias que se teñen detectado, non? Como pois, que os topes foran iguais para todos os concellos, cando hai concellos que teñen orzamentos moi pequenos, outros máis grandes, necesidades, o sea, vincular o plan concellos, non? As cantidades do plan concellos con bastante generosidade, o tope ponse en conxunto un tanto máis baixo, que a idea é que poidan acceder todos ou casi todos os concellos que teñan proxectos que cumplan coas bases, que cumplan coas condicións. Isto, repito, creo que é unha intervención da que estamos moi contentos, prevista, planificada durante todos estes anos, dicir, bueno, vamos a ir mantendo, non? Para que a Diputación teña a capacidade de reacción no momento en que sexa necesario, non? Este é o momento, se non é este, non é ningún. Por eso facemos, agardemos que conte co apoio unánime da Corporación, porque creo que quedarse fora desto non diría nada bo de ninguna forza política. Gracias, señor Mosquera. Quen vai a intervir? Vostede, ten a palabra. Ten a palabra, señor Cubela. Bos días, gracias, señora presidenta. Quero tamén, ademais de sumar as condolencias do Grupo Popular á familia do señor Represas, mandar un cariño e citar tamén o falecemento do exalcalde Adolfo Campos, que foi alcalde de Dozón durante varias décadas. O noso abrazo ás dúas familias. Ben, por todos os que estamos aquí, penso que temos a vocación pública, a vocación política de servir aos concellos e aos veciños da provincia de Pontevedra, dende os distintos partidos políticos que compoñemos a Corporación Provincial. Por todos é coñecido que dende o Grupo Provincial do Partido Popular levamos meses insistindo en que a Diputación tiña que facer uso dos seus remanentes para dar resposta ás necesidades dos concellos e aos novos retos que se presentan con esta pandemia. Pedímolo cos orzamentos, pedímolo co Plan Concellos. Hoxe presentan un plan de actuacións dotado con 47 millóns de euros dos que din que van usar para reactivar a provincia directamente para os concellos menos da mitade, 20 millóns de euros. Benvidos sexan, que non caiba ningunha dúbida. Agora presentan o REACPON, no que falan na primeira folla das bases sobre o Plan Concellos,
no que recoñecen que este plan dá cumprimento á obriga de que as diputacións aproben anualmente un plan de cooperación de obras e de servicios cuya obrigación sempre negaron que existira, para dedicar hoxe 20 millóns de euros a proxectos maduros na provincia de Pontevedra. E despois me referirei á palabra maduro. Dos 47 millóns de euros, financian 27 a cargo do remanente líquido de tesourería e crean o REACPON coa aprobación dunha operación de préstamos de 20 millóns de euros, despois de estar presumindo toda o mandato da práctica extinción da débeda desta entidade. Recoñecen co REACPON que persisten carencias por motivos variados na provincia de Pontevedra, xustificando a creación, casi, señor Mosquera, nas súas palabras, dun novo New Deal que vai a cambiar o ciclo económico da provincia. Recoñecen así que o plan Concellos non era suficiente, como decíamos, dende o Partido Popular, cuya manipulación da posición do Partido Popular foi aproveitada polo Goberno da Diputación para dicir que o Partido Popular se opoñía ao plan Concellos. Ni máis nin menos, dicíamos que se necesitaban máis cartos para os concellos para afrontar os problemas das nosas aldeas, das nosas vilas, dos nosos municipios. Falan neste plan da necesidade de realizar accións xeradoras de cohesión territorial. Falan da necesidade de loitar contra o despoboamento, fomentando igualdade de oportunidades entre o ámbito urbán e rural. E falan de proporcionar aos concellos infraestructuras e dotacións de carácter singular. Pero queremos manifestar que non hai cohesión territorial se a metade da provincia non vai a ter dereito a participar neste plan se non van ter as solicitudes completas á agora da presentación. Non hai loita contra o despoboamento se os concellos pequenos con problemas pola falla de persoal e sen partidas específicas para contratar a estas alturas documentos técnicos de importante gasto económico e que non van a ter as solicitudes completas para acadar as máximas puntuacións se non se obteñen os permisos sectoriais favorables das afeccións existentes. Refírome a patrimonio, refírome a Augas de Galicia, refírome a distintas afeccións que poidan haber por parte de estradas de ámbitos tan distintos como Fomento, como a Xunta de Galicia ou como a propia Diputación. E non hai igualdade se hai concellos con información previa, con proxectos listos e ben maduros. Eso é o que quere dicir a palabra maduros. Concellos con información previa que levan tramitando proxectos que xa fixeron modificacións de créditos nos plenos ou, como no caso de algún concello socialista, que renuncian a actuacións do plan concellos para ter lista a documentación para participar nesta convocatoria. Na páxina 3, xa desdín sobre o plan concellos, creando a idea de que os concellos dificilmente poderían afrontar actuacións plantexadas co REACPON a través do plan concellos. Para nós, as actuacións que propoñen no REACPON son acertadas. Destinar cartos aos concellos é un acerto, pero estaríamos de acordo coas mesmas bases que o plan concellos, cun reparto por poboación e por extensión, e dando a facilidade aos concellos de que poidan ter as solicitudes feitas e non conseguidas, igual que se fai co plan concellos. Por eso ímonos abster, porque non queremos ser un impedimento para que se poidan conceder cartos aos concellos. E estaremos vixiantes para finalizou que isto non sexa o seu tempo, un plan de Corello, por ese logo un plan de requerido. Tres minutos máis para intervir na réplica. Tenga palabras, pero un minuto, señor Fon, que cambio a tres minutos. Agora sí, tenga palabras, señor Fon. Gracias, presidenta. Lamentable la intervención, señor Cubela. Mire, en primer lugar, los remanentes se aprueban cuando corresponde. Esa ya la primera. Y segundo, que claro, si no escuchamos y no leemos los documentos, estamos mal. Lo destinado a los concellos son 20 millones de euros más un 30% de 7,2 que se corresponden con 27,2. Le tengo que recordar, como siempre, que esta diputación transfiere directamente a los concellos el 35,34% y que la diputación de Ourense, donde ustedes gobiernan, transfiere el tema 0,03. Quien no cumplen son ustedes donde gobiernan. Lo que ocurre es que da vergüenza su intervención y pienso que se debe de sentir ciertamente incómodo, porque decir que no hay igualdad en la presentación de los proyectos es faltar a la verdad.
es hacer una demagogia en relación con lo que significa este plan. Mire, señor Cubela, llevamos año y medio diciéndoles a los concellos, en el marco de la estrategia provincial alineada con la Agenda 2030, que va a haber posibilidad de que haya estos proyectos. Por lo tanto, el que no haya hecho los deberes y no tenga proyectos en este momento no es culpa del Gobierno de la Diputación. Es estrictamente imputable a cada uno de los concellos. Y les recuerdo, que parece mentira que lo tenga que recordar, que el día 1 de febrero de 2021, más recientemente, dentro de ese año y medio último, se celebró por videoconferencia una reunión con los concellos de menos de 50.000 habitantes en los que se les invitaba a seguir en esa línea. Pero es que hay algo más, señor Cubela. Es que en todas las visitas que realizamos los diputados y las diputadas, todos, todas, sin excepción, alcaldes y alcaldesas, piden que complementariamente al plan concellos hubiera otros planes, otro plan equivalente al que habíamos hecho de reequilibrio y de Deporrense. Por lo tanto, estamos en la demagogia absoluta. Y claro, que hable usted de igualdad de oportunidades cuando en el DOGA está que han resuelto una subvención en 9 minutos y 43 segundos, es ciertamente sonrojante. Mire, ¿sabe cuántos convenios tiene firmada la Xunta con gobiernos que no son del Partido Popular? Cero. En este año, pero también en el anterior. Le podría relatar, si tuviera tiempo, toda la relación de actuaciones dentro del favoritismo del Gobierno de la Xunta de Galicia para concellos en los que gobierna el Partido Popular. Todavía en este momento hay alcaldes que no son del Partido Popular, que no han sido recibidos ni una sola vez ni por el presidente de la Xunta ni por ningún consellero. Por lo tanto, este es un plan en igualdad para los concellos. Y el que no tenga los deberes hechos es simplemente imputable a él. Ya, señor Font. Tenga agora a palabra o señor Mosquera. Sí, estou profundamente sorprendido. E só podo pensar aquilo de que penso o ladrón que todos son da súa condición. Porque non podo pensar outra cousa, de verdade. O sea, faise un plan para os concellos no que criterios objetivos todos saben o que vai a suceder en canto poidamos, claro. As bases, asegúrolle que hai mes e medio non estaban feitas, por lo tanto non pode haber esa información en cousas deses. E resulta que atacan o concepto de madurez. Mira, ese é un concepto introducido xa nos anos 90 pola Unión Europea. E sabe perfectamente como, según o grado de madurez do proxecto, llevan a conceder ou non. E, desde logo, se algún concello pretende facer unha obra complexa, que non son obras de 10.000 euros, facendo última hora, tal, mal vamos. Pero xa o colmo da contradición é que nos diga, nos veña a criticar aquí con un punto de razón, de que a execución do orzamento é baixen investimentos no capítulo 6 e 7 precisamente porque os concellos presentan proxectos que están máis verdes que pouco, e cando queremos corregir iso entonces resulta que é privilexios ou información privilexiada, cando é radicalmente falso. Claro, ustedes falando con calquera de ustedes, alcalde ou concelleiro de goberno, di, non, se o plan concello, se como está tratando a Diputación, e parte de vostedes dixeron públicamente, é que non hai comparación, quer dizer, estamos encantados. E depois veñen aquí a dicir o contrario. É verdad que é unha cousa absolutamente sorprendente, igual que dicir, é que o plan concellos non chega. Pois cando gobernaban aquí non chegaba nin a mitad. Non chegaba nin a mitad do que se dá agora. Entón, non chega. Bueno, sí, claro, poden pedir a lúa. Se a Diputación ten un orzamento de 160 e pico millóns, poden pedir pros concellos 400, total, por pedir. Pero saben que non é serio, saben que non teñen ninguna sustancia nesa crítica. Non? E creo que dixo o portavoz do PSOE, miren, de calquer signo político, o primeiro que ten que facer un alcalde ou alcaldesa é ter ideas e ir facendo proxectos. E pode financiálos a conta do plan concellos. O primeiro que ten que ter é se a usted, recoméndolle, este fai, non?
Recomendo que os seus alcaldes, a alcaldesa diga, ten que ter unha biblioteca de proxectos, ten que ter proxectos feitos, por se aparece algo, porque poden aparecer subvención de Unión Europea, poden aparecer calquera cousa. E hai que telos, e cando se ten un proxecto e ideas claras, rematas executando. E se non hai ideas claras, non hai proxectos, pois evidentemente a chapuza. Señor Fon, señor Mosquera, dúo dinámico na Diputación. Señor Mosquera, vostede é o portavoz do BNG ou é o portavoz do PSOE? Eu creo que é o portavoz do PSOE. Vostede era o máximo defensor do Plan Concellos, ao que os alcaldes do Partido Popular chegamos a chamarlle internamente Plan Mosquera. Estaríamos seguros que se o BNG non estuvera no goberno de coalición, o Plan Concellos non existiría como o coñecemos agora, algo onde lle tendo a man a vostede. Hoxe podemos estar falando dun plan para os concellos da provincia no que non van a poder participar todos os concellos de menos de 50.000 habitantes. Polo tanto, non é un plan para a provincia, é un plan para uns poucos. E deses poucos, algúns xa están avisados e advertidos. Porque ao final, este é un mundo de alcaldes e entre os alcaldes falamos. E vostedes van a disfrazar de falsa apariencia de objetividade uns criterios onde falaba eu de madurez, de maduros, que perxudican os concellos. E principalmente os concellos pequenos. Porque concellos como o meu, concellos como a Cuntis ou concellos como a Ponte Caldelas, temos unha serie de afeccións moi numerosas. Se dá unha patada, aparece un elemento protegido por patrimonio. Temos numerosas estradas que vertreban o noso territorio onde vamos a ter que solicitar informes sectoriais e ter telos favorables para poder presentar toda a documentación completa. Traian aquí a modificación disto e presenten os criterios do Plan Concellos. Se dicían que o Plan Concellos é tan bo, por que este plan non se reparte cos mesmos criterios? Aquí non hai unha obriga da Unión Europea, falan da Unión Europea, aquí hai que recurrir casi a Marshall para justificar o que fan sobre a financiación e os obxectivos deste plan. Traian aquí os mesmos criterios que o Plan Concellos, porque o que queren vai a ser favorecer os gobernos amigos, como xa fixeron con outros plans. Non vou a falar do Plan de Porense e do Plan de Reequilibrio, onde ao final repartiron 7 de cada 10 euros entre concellos gobernados polo PSOE e polo PP. Este plan non vai axudar nin a asentar poboación, nin a cohesión territorial, nin a favorecer a igualdade entre concellos, porque vai haber moitos concellos e moitos alcaldes que non van a poder ter os proxectos listos, non van poder ter as autorizacións conseguidas. Polo tanto, non van a poder facer presentacións de solicitudes e en ningún caso van a estar completas. Os felicitaremos se hai 10, 15 concellos que poden participar neste plan e teñen todo listo. Pedímoslle, pídolle como alcalde, pídolle como voceiro da oposición, conten con nós, estamos de acordo en que se traian cartos dedicados aos concellos, pero traian os mesmos criterios que facilitan aos concellos co Plan Concellos e xa veremos cantos concellos se van a beneficiar deste plan. E por iso anunciamos a nosa abstención, que de momento teño o pai para que me vote broncas. Acabou o tempo, presidenta. Desde luego, señor Cubela, lo primero que tiene que saber es que nosotros no somos como ustedes. Nosotros no resolvemos subvenciones en 9 minutos 43 segundos. Esta es una inversión para todos los concellos. Esta es una inversión en condiciones de igualdad como lo fueron de Porrense y el plan de reequilibrio. Y debería usted saber que también sus alcaldes y alcaldesas, desde que entramos en confinamiento, lo que pedían a este Gobierno era mantener el Plan Concellos en el año 2021 y que hubiera un plan adicional. Por lo tanto, en lo que es ejecución, en lo que es los proyectos que tienen cada uno, es responsabilidad de cada ayuntamiento. Lo que no se puede decir bajo ningún concepto es que este plan no es igualitario para los concellos. Tiene todas las condiciones de igualdad.
Por eso le digo que no somos como ustedes, porque ustedes en las subvenciones de la Xunta, la relación es inmensa del favoritismo del Gobierno de la Xunta a concellos del Partido Popular en esta provincia. Y ustedes asisten a convocatorias en las que saben en el momento en que van a salir y se resuelven en 9 minutos y 43 segundos. Mire, yo solo le hablo de cifras de igualdad. Y las cifras de igualdad son que este Gobierno lleva 330 millones destinados a los concellos desde el año 2015, en el que los concellos empezaron a ser mayores de edad en esta provincia, en el que se acabó el caciquismo que ustedes sabían que se ejercía desde este pazo provincial. Ahí se acabó. Y esas son las cifras de la igualdad. 2.500 obras, 1.139 solicitudes, 5.200 contrataciones de personal. Todo lo realizado por este Gobierno ha sido en condiciones de igualdad para los concellos. Debemos de ser el espejo para la Xunta, pero lamentablemente no se lo aplican. Gracias, señor Font. Señor Cubela, entiendo que van a votar ustedes abstención unos 3 puntos. Por lo tanto, si les parece, para no tener que hacer que votes a favor o en contra, el punto 5 queda aprobado por 16 votos a favor e 11 abstencións, exactamente igual que os 6, exactamente igual que os 7. Perfecto, pois pasamos entón ao punto 8 da orde do día, corrección de erro aritmético no acordo da sesión plenaria de 26 de marzo do 21 relativo á adxudicación do acordo marco que regula as obras de conservación de firmes na rede viaria da Deputación para ano 21. Hai algunha observación? Por lo tanto, queda aprobado por unanimidade. E pasamos xa, entón, ao punto 9 da orden do día. Ai, perdón, antes de pasar ao punto 9, quero pedirles disculpas a vostedes, moi particularmente ao Grupo Popular, por non ter mencionado tamén a Adolfo Campos, o que foi alcalde de Dozón. De feito, igual que fixemos co alcalde Represas, enviamos a súa familia en nome de toda a corporación a nosa condolencia polo seu falecemento. Pero, en todo caso, quero pedirles disculpa porque foi un erro que non debemos cometer. Ben, entonces, no punto 9 da orden do día, moción do Goberno para solicitar a adhesión da Deputación como membro á Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. Para a súa explicación, a señora Ortega. Bo día. Bueno, como é coñecido por todas, a Deputación de Pontevedra, igual que todas as institucións do país, ten competencias en lingua. Por iso é a nosa obriga fomentar a normalización do uso do galego en todos os eidos. Para este fin, creemos que é necesario aunar esforzos e compartir ferramentas que permitan, facilitar as xestións dos programas colaborativos ás diferentes entidades locais. Por isto, é interese da Deputación de Pontevedra formar parte da Asociación de Entidades pola Lingua pola coincidencia plena cos seus obxectivos de consolidar o papel normalizador das entidades locais e xeneralizar o uso do galego como principal lingua de traballo coas persoas administradas, así como promover e dinamizar a lingua na sociedade en xeral. Por eso, proponemos a corporación a aprobación de que a Deputación de Pontevedra se asocie a esta entidade. Gracias. Gracias, señora Ortega. Si non hai máis palabras, os someto a votación. Pois votos a favor da moción do Goberno para solicitar a adhesión da Deputación como membro da Asociación de Entidades Locais pola Lingua Galega. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto 10 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para instar o Goberno de España a anular as subidas de impostos que entraron en vigor en 21, a non implementar peaxes na autoestrada e nas autovías, nin incrementar, nin facer novos tributos incluídos no plan
de Recuperación, Transformación y Resiliencia enviado a Bruselas. ¿Quién vaya a defenderla? ¿Usted? Pues tenga palabra o señor Marnotes, por favor, pasen ye o micro. Moitas grazas. Bo día a todos e a todas. Este ano pasado, ano 2020, foi un ano especialmente difícil, un ano moi complicado para as persoas e para as empresas. Pero tamén foi un ano especialmente complicado para a nosa provincia, particularmente para a nosa provincia. O PIB caeu moito máis aquí, en Pontevedra, que no resto das provincias galegas. Un 9,2 en Coruña, un 8,7 en Lugo, un 8 en Ourense, un 8,9. O paro se incrementou en 8.126 persoas. Temos 8.126 persoas desempregadas máis no ano 20 que no ano anterior. Se destruíron 2.841 empregos. É unha situación preocupante. Preocupante, primeiro, polas consecuencias sanitarias da pandemia, pero tamén polas consecuencias sociais e económicas. A pandemia castigou duramente a economía e a sociedade da provincia, pero non foi o único castigo que tivemos. O Goberno central intentou, en primeiro lugar, incautarse dos remanentes das entidades locais. E grazas á oposición de todos os partidos políticos, que nesta provincia se expresou de maneira moi significativa cunha concentración de alcaldes, voceiros e concelleiros de toda Galicia en Vigo, diante do artífice de aquel aldrase que foi a incautación de 15.000 millóns de euros en remanentes, que foi o alcalde de Vigo, pois se non fora por ese reseitamento frontal, ou se non poderían traer aquí, por exemplo, un suplemento de crédito de 27 millóns de euros que se financia en parte co remanente de tesourería da Diputación, felizmente non entregado a Madrid. O segundo ataque do goberno madrileño, do goberno de Pedro Sánchez, foi os orzamentos xerais do Estado, no que houve un desplome do investimento en Galicia de máis do 11%, co correlativo incremento, lóxicamente, na comunidade autónoma catalana. E, por certo, non solamente houve un desplome, é que todos os proxectos importantes da provincia quedaron nada máis que en estudio. O AVE a Vigo por Cerdedo, a saída sur por ferrocarril, a reforma da A52 ou a autovía Vigo-Pontevedra. Consignaron partidas, din, para bonificar os peaxes da AP9. E agora nos enteramos que non solamente non se van a bonificar, senón que se van a implantar outros novos. Sabemos de que dende 1 de xaneiro deste ano 21 xa empezaron a subida de impostos. Sabemos que se prepara unha nova subida de impostos, que é o seto desta moción tamén. En algúns que nos presudican notablemente aos galegos, por exemplo, o imposto de sucesións. O imposto de sucesións que en Galicia apenas ten impacto nas contas das persoas, vai se incrementar, está previsto que se incremente. Iso é un ataque moi importante a unha cousa que está no ADN dos galegos, que é a transmisión entre as familias do que reciben dos seus pais aos seus fillos e fillas. Non solamente, como digo, non se bonificarán os peaxes das autoestradas, senón que se incrementaron 1 de xaneiro de 21, senón que temos agora unha previsión de nada máis e nada menos que implantar unha peaxe por uso nas estradas de alta capacidade, nas autovías, nomeadamente a que nos une coa Meseta, do que salen todas as mercadorías cara Ourense e cara Meseta. Esa autovía, ademais, ten outra contrapartida, a autovía que vai a Portugal. Se vai a gravar o uso das autovías pola que saen a maior parte das mercadorías e que nunhas infraestructuras que unen os polígonos industriais máis importantes de Galicia. Os polígonos de Vigo, os polígonos de Porriño, a Plisán e os polígonos de Ourense. Aí se concentra a maior parte da actividade industrial de Galicia. En esa amplia zona unida por esa autovía se vai a gravar o uso. Se vai a gravar tamén o uso das autonómicas, que no caso da pretenden gravar nada máis e nada menos que o uso das autovías construídas pola Xunta de Galicia pagadas cos impostos dos galegos, que se van a gravar por unha segunda vez. En definitiva, nos aquí o que queremos é poñernos de parte
das empresas, da cidadanía, dos veciños e das veciñas, e decir claramente que isto afecta a nosa economía, que afecta a nosas vidas e que nos queremos que hai un pronunciamento da Deputación claro, contundente, dicindo que non se pode facer esta subida de impostos e non se pode gravar o uso das infraestructuras públicas que xa están, ademais, pagadas. Grazas, señora presidenta. Que nivel, non? Se estamos falando de unha moción circular que saca o PP en Madrid e que nos traen a todos os concellos, que único que demostra que non teñe ninguna confianza na súa representación parlamentar. Nos témola, aunque temos o un, témola, e, polo tanto, pois ali dirá o que teña que dicir e non traernos unha administración local pois unha emenda a totalidade de toda a política económica ou non do goberno que nos podemos estar de acordo. Ou non, e así o diremos. Se pretende aquí ni máis ni menos que digamos que hai que revocar os orzamentos do Estado, que hai que facer unha descalificación así de todas as subidas baixas de impostos o que sexa, curiosamente, o goberno que máis subeu os impostos nunca na historia foi o goberno do PP. Pero bueno, cando está no goberno está xustificado, cando non está pois non está. Mire, nos temos o posicionamento clariño sobre bastantes cousas, de feito xa se votou así, xa demos a nosa opinión e deslogo non vamos a entrar aquí neste xogo do PP de discutir que si o goberno está de bo e malo, fai desgracia, lle impón a Unión Europea, non lle impón, ou que sexa. Eso corresponde a outros foros. Eu, desde logo, fan méritos a ustedes. Eu creo que debían sacar os diputados e leválos a ustedes, porque están facendo méritos. O sea, están dicindo que están facendo mal, non transmiten ou non defenden ben as posturas do PP, entón os usan ustedes de correvidile para traer aquí esas posturas. Eso está moi gastado, está moi gastado, de verdad. Non vamos a gastar máis tempo. A postura nosa está clarísima, estamos en contra das non implantación de peaxes, queremos que libera peaxes da P9, certos impostos estamos de acordo, outros non estamos de acordo, cos orzamentos xa están fixadas, e deslogo non creo que sea este o lugar para o debate. Vamos a votar en contra polo motivo que acabo de dicir. Gracias, presidenta. A este goberno dinámico, non confundir con os chistes del señor Cubela, goberno dinámico igualitario, tenemos unha paciencia ilimitada, porque a verdade é que ler mociones como a que presentan e escuchar discursos como o del señor Marnotes hai que tener unha paciencia ciertamente ilimitada. Pero tamén todo se acaba, e, señor Marnotes, se nos acaba a paciencia. Mire, categóricamente, nosotros estamos en contra de subidas e de establecimientos de peajes. E lo repito, estamos en contra de subidas e de establecimientos de peajes. Pero claro, con un partido como el suyo, que lo que tiene es una doble moral, esto, lógicamente, se nos acaba la paciencia. Mire, su partido, el Partido Popular y el gobierno del señor Rajoy, tenía una hoja de ruta en materia de infraestructuras de implementar los peajes para las autovías en el año 2021. Usted y yo estaríamos pagando 246 euros si el señor Rajoy siguiera gobernando. Los transportistas estarían pagando hoy ya 7.000 euros si gobernase el señor Rajoy. Por lo tanto, nosotros vamos a votar en contra de esta moción. No admitimos ni dobles morales ni admitimos demagogia en el grado tan extremo en el que ustedes lo hacen. Por lo tanto, esto de verdad, una moción sobre impuestos, habiendo sido el gobierno del señor Rajoy el que subió 40 impuestos, el que creó 12 impuestos nuevos, y vienen ustedes aquí a dar lecciones y a pretender que lo que prometieron en dos campañas electorales diferentes lo hagan los demás. Mire, nosotros estamos a favor de una política fiscal progresiva, que esa es la que no quieren ustedes. La que no quieren ustedes es una política fiscal progresiva, porque ustedes siempre han amparado a los defraudadores y, por lo tanto, no quieren esa política en la que tenga que pagar
más el que más percibe y el que más cobra. Por lo tanto, ya le digo, nosotros no vamos a votar a favor de esta moción. Vamos a votar en contra, pero estamos en contra de todo tipo de peajes de establecimiento, y lo hemos dicho claramente, y estamos a favor de una política fiscal progresiva. Porque, claro, esta moción, la verdad es que es el ejemplo, el mejor ejemplo de la política del absurdo. Es una moción circular, decía el vicepresidente. Yo digo, cocinada en Génova, en ese edificio que ustedes arreglaron de forma irregular, según dicen los tribunales. Y aquí de lo que se trata es de una fotocopia que les distribuyen por todos los sitios. Lo único que hacen es traducirla al galego dentro de un populismo ciertamente barato. Porque, claro, el que lea la moción no dejará de sorprenderse. En el primer párrafo hablan de la guerra civil, 1936, con la que está cayendo. Claro, luego se delatan y dicen que les parece mal las tasas Tobin y Google. Claro, evidentemente porque son las grandes compañías y son ciertamente sus aliados. Y todo esto encima lo sazonan con la última obsesión del Partido Popular, que es en relación con el cambio climático. Señor Marnotes, ¿quién paga? Quien contamina, perdón, tiene que pagar, y esto forma parte de los tratados europeos. Pero luego nos hablan de sablazos, y yo la verdad es que cuando leí la moción y vi lo de sablazos, pensé en el rey espadachín, que entre el 2011 y el 2018 fue Mariano Rajoy. Porque ya sé que la historia a ustedes no les gusta, pero miren, en 2007, 2008 y entre 2007 y 2008, Mariano Rajoy prometió bajar impuestos. Cuando llega a la presidencia de gobierno, lo que hace, señor Marnotes, es subir el IVA, reducir prestaciones de desempleo, reducir el tipo reducido del IVA. 40 veces subida de impuestos en 2.000 páginas en el Boletín Oficial del Estado y creando 12 nuevos impuestos. Pero hay más, porque en las segundas elecciones volvieron otra vez a prometer que iban a bajar impuestos, algo que no cumplieron. Por lo tanto, es de una hipocresía inconcebible en un pleno como el de esta Diputación Provincial el que alguien perteneciente a un partido que pensaba establecer un peaje a las autopistas, venga ahora diciendo y presente esta moción. Le insisto, si gobernase el señor Rajoy, usted ya habría pagado y yo también habría pagado ese peaje a las autopistas, a las autovías, perdón. Ustedes quieren que se suban los impuestos, en los no. Vostedes queren que se quiten as bonificacións fiscais e nós non. Miren vostedes, estamos falando de impostos que suben sobre o que vostede di que pretendidamente subiu o señor Rajoy. É dicir, van a vostedes a facer unha subida todavía superior a que xa estaba establecida nos impostos que hai ahora mismo vixentes. Eso é un tema de ustedes. Vostedes saberán, nós non queremos que se suban os impostos. Nos queremos que se bonifique, porque a situación económica non dá para eso. Pero que aquí hai outro punto máis, porque aquí podemos facer precisamente unha votación por puntos, se están de acordo en que non se deben implantar peaxes por uso. Miren, os peaxes por uso das autovías autoestradas non solamente son un ataque á economía de Pontevedra, que depende delas precisamente para sacar os seus produtos cara a meseta, porque somos unha provincia periférica. É que ademais é absurdo, porque tan autovía é a autovía de Portugal como a autovía que vai a Marín, que é a P11. Entón, señor Mosquera, van a pagar os pontevedreses por ir a Marín a unha autovía estatal, a P11. Van a pagar os vigueses por usar a Vigo 20, que tamén é unha autovía estatal e que fai de circunvalación, ou a parte da autoestrada da P9, que é circunvalación de Pontevedra. Queren vostedes que se pague por ir ao Morrazo, na autovía do Morrazo, ou do Salnés, porque son autovías autonómicas, pero que resulta que no plan do goberno, como é simplemente, non está nin reflexionado, é que non caeron na conta de que hai autovías autonómicas, que son moi importantes, precisamente, para a mobilidade das persoas da provincia, desde logo das mercadorías, pero tamén das persoas, é un absoluto despropósito. E deso non falan. Se non queren que se suban os impostos, alá vostedes.
E se queren que non se faga esta subida absurda, antieconómica, que é un ataque á provincia dos peaxes e das infraestructuras que nos estatais autonómicas, votemos por puntos, hai un punto segundo que é precisamente todas esas autovías. Se queren, yo modifico. E salgamos de aquí con pronunciamento unánime. Vostedes se retratan, están de acordo coas subidas de impostos, nos non, e vostedes se queren votan a favor dos de eliminar os de que non se implanten os peaxes. E logo, non se esquezan da AP9. Donde están as bonificacións prometidas? Que pasa co peaxe Redondela? De iso non falan. Aí había un acordo do goberno de Mariano Rajoy na Comisión Mixta de coa Xunta de Galicia o Estado para efectivamente quitar esa peaxe. Pero que estamos no mes de maio, e hai outro goberno e aquí todavía se sigue pagando por ir a Redondela, señor Fon, e señor Mosquera. Isto non pode... Eu lle digo, non é absurdo e antieconómico. E lle ofrezo unha votación por puntos e se retrata, se quere. Gracias, señora presidenta. Eu non sei exactamente se me expliquei moi mal, supoño que sí. E agora sabemos que a proposta de por puntos. É que non sei exactamente que puntos, porque ustedes misturaron todo, co cual é imposible. A ver, é que hai que leelo. A ver, punto primeiro, anular o incremento de impostos incluído nos presupostos xerais do Estado para 2021. Urra, están aprobados en vigor e agora vamos a cambiar, eu creo que incluso debían poñer que había que derrogar os presupostos xa do Estado. Dous, non poñer en marcha a subida de impostos, os novos tributos e as peaxes, todo misturado, co cual non sei que se pode votar aquí. E tres, descartar a eliminación dos beneficios fiscais que figuran no documento enviado á Unión Europea. Ben, si quixera realmente, ahora está reconvertindo a moción, manda a moción de Xénova, non presenta aquí porque os seus diputados e diputadas, repito, non fan ben a súa función, entón ustedes queren suplilos, ou son giadiños e collenos, non collen, vamos a defender o que eles non son capaces a defender, por número ou por falta de capacidade. Non? Por iso dicía que era mellor que foran ustedes para ali, porque parece que están moi aplicados neso, non? E demais. Mire, a postura están clariñas, e por pretender liala, que ustedes queren subir impostos, queren baixar... Mire, as posturas están clariñas, ustedes traen unha moción de Génova aquí, vale, para que votemos algo que dicir, oiga, mire, dicirle ao goberno do Estado que está facendo moi mal, moi mal, moi mal. Bueno, iso non é este foro para facelo, porque realmente o que usted propón que se desglosa aquí. A autovía está desglosado outro, non está. Se estuvera non tuvera ningún problema, que votaríamos a favor dese punto, Non se preocupe, as posturas están moi claras, non? Entón, mire, non hai moito que facer, se queren seguir traendo mocións, eu creo que sí, debían tamén traer unha moción dicindo que este goberno rojo, separatista, non sei canto, pois que o repudiemos, non sei que, bueno, pois é a súa función. Nos creo que, repito, eu sinto moi ben representado polo diputado que temos ali, fixa postura, e aí está. Bueno, e non vamos a traer aquí unha moción dicindo cada vez que o noso diputado non logre, que non, moitas veces non logre transmitir unha mensaxe, traio aquí unha moción para ver se me aproban os outros partidos para reforzar o meu diputado, que, por certo, ustedes teñen moitísimos, digo, en comparación a nós, por lo tanto, serán suficientes para transmitilo. Isto tal como está relatado, sinto moito, é imbotable. É imbotable, non pretenda separar nada porque non hai nada que separar. Toda unha miscelánea diseñada en Génova que, evidentemente, non lle vamos a votar. Está como está, non vamos a votar en contra. Gracias, presidenta. El vicepresidente, en un ejercicio de humildad, dice que igual no se le entendió. A mí me van a perdonar la inmodestia, pero a mí sí se me ha entendido. Y lo que yo le pregunto es, ¿qué es lo que no entendió usted de que estamos en contra de las subidas de peajes? Porque lo afirmé, lo reafirmé y lo dije en todo el conjunto de mi intervención. Por lo tanto, no saque usted conclusiones de lo que yo digo, porque lo he dicho radical. Lo que nosotros no queremos votar es, ni de forma conjunta, ni de forma separada, un ejercicio de hipocresía. Y esto es un ejercicio de hipocresía, se lo manden de Génova o se lo manden de donde se lo manden. Porque además, mire, la primera apreciación,
Pero usted no se acuerda que su presidente, el presidente Feijóo, acordó en junio, acordó con el gobierno del Estado que en junio se aplicaba el convenio para la reducción de peajes de la P9. Pero no se enteró. Se enteran ustedes absolutamente de todo y de esto no se enteraron. Mire, yo se lo he dicho en cuanto a la progresividad fiscal de los impuestos, pero es que además le voy a volver a recordar lo que hizo el señor Rajoy. Incrementó 5 veces el IRPF, 4 el impuesto de sociedades, 2 el impuesto de bienes inmuebles, otras 2 el impuesto del IVA. Se crearon 12 figuras tributarias nuevas y resulta también, dado que habla usted de política económica en todos los sentidos, que el ministro de Hacienda, el señor Montoro, en aquel momento hablaba de la armonización fiscal entre comunidades autónomas, algo que ahora el Partido Popular dice que está en contra. Por lo tanto, miren, esta es una moción absolutamente lamentable. Como les decía, empezar a hablar de la guerra civil es increíble. Pero miren, le voy a decir, los impuestos financian todo tipo de prestaciones. Y los impuestos financian el escudo social que ha permitido que en esta crisis se pueda atender en materia de desempleo, en materia de ayuda a los sectores. En la anterior crisis en la que ustedes gobernaban, los rasgos distintivos fueron justamente lo contrario. Se redujeron las prestaciones de desempleo, cayeron millones de empleo, no se apoyaron a los sectores económicos. Por lo tanto, para esto sirven los impuestos. Lo que ocurre es que, se lo decía anteriormente, ¿saben lo que les molesta a ustedes de verdad, al Partido Popular? Que suban los impuestos a quien más tienen. Esto es lo que ciertamente les molesta y les debo de decir que van en sentido contrario a todo lo que es la política mundial, porque hasta el presidente de Estados Unidos lo está planteando. Como les decía, ustedes siempre en apoyo de los defraudadores y en contra de las clases que más necesitan de los impuestos remató, y de los presupuestos. Remató su tiempo, señor Fong. Tenga palabra o señor Marnotes para pechar lo debate. Mire, eu non falei nin de gobierno rojo, ni gobierno separatista, ni de Génova, ni de defraudadores, ni de los mayores impuestos. De esos falan vostedes. Eu falei da economía da provincia e das rentas medias, que é a donde se dirixen as subidas de impostos, porque, como sempre, cada vez que hai unha subida de impostos, quenes terminan pagando son os pequenos negocios e as economías máis modestas. Eso é do que falei eu. Non falei de outra cousa. E falei das infraestructuras. Se vostedes están en contra, isto é moi sinxelo. Aquí hai 3 puntos. Eu modifico ahora mismo o punto segundo e deixo en non poñer en marcha as peaxes nas autovías e autoestradas españolas incluídas no plan de recuperación. E votamos por puntos. Nos votaremos o que estimamos oportuno con respecto a estas subidas de impostos e vostedes votarán o que estimen oportuno. E se queren ter un pronunciamento unánime, eu modifico ahora mismo o punto segundo. Non poñer en marcha as peaxes, as autovías e autoestradas españolas. Isto que quero someter unha votación aquí. Se queren estar de acordo nunha votación por puntos, esta é a situación. Punto 1, anular incremento dos impostos. Punto 2, non implantar peaxes nas autovías e autoestradas. E punto 3, descartar a eliminación dos beneficios fiscais. Se están de acordo que non se teñen que implantar peaxes nas autovías, votemos por puntos. E senón o que queren é volver a alinearse co Goberno de Madrid e non entrar en ningún problema. Aunque non encendín a... Perdón. Que non tiña encendido, pero bueno, supoño que se me escoita ben, verdad? Sometemos esta moción do Grupo Partido Popular, do Grupo Provincial, nos términos nos que foi presentada. Votos a favor, votos en contra, queda rexeitada por 16 votos en contra e 11 a favor. Pasamos ao punto 12 da orden do día, moción do Grupo Provincial do Partido Popular para ampliar e mellorar a seguridade viaria na estrada provincial EP2102 en Nigrán. Ten a palabra a voceira que va a defender a moción. Bo día a todos e a todas. Bueno, pois hoxe traemos aquí esta moción
porque falamos dunha estrada provincial que une os municipios de Nigrán e Gondomar, que ten aproximadamente preto dos 10 km de extensión, que comeza no barrio de Tarela na súa intersección co viaria P3 32 Nigrán e terminando en Vincios Gondomar. Ben, este vial tivo algunhas modificacións nos últimos 25 anos, melloras, pequenas melloras, pero consideramos que non son suficientes. Si ademais temos en conta que tivemos un suceso o suficientemente grave no ano 2017 na parroquia de Chandebrito, a que se accede a través desta estrada provincial, é que, como sabemos, tivo un trágico final. Pero o que nos sorprende de todo isto é que, despois de 4 anos, co mesmo goberno da Deputación, vostedes, aínda a día de hoxe, non teñan un proxecto con un cronograma de traballo, proxecto real, me refiro, borradores terán moitos, pero un proxecto real para resolver un problema clarísimo de seguridade que hai nesa estrada, porque estamos a falar dunha estrada que ten un ancho tan mínimo que nin siquiera poden vostedes marcar a medianeira da mesma. E todo isto, despois de, repito, un suceso como que aconteceu no 2017, ese incendio, que creo que era motivo máis que suficiente para que sea vostedes no ano 2018 estivesen pondo en marcha un plan de seguridade real para toda esa zona. Pero se a iso añadimos que tamén nese entorno temos unha escola de primaria, educación infantil, que precisa tamén desa seguridade polo tipo de vehículos que por aí transcurren, se ademais temos en conta que estamos a falar de que 30.000 veciños entre o Concello de Nigrán e o Concello de Gondomar en algún momento poden transitar por esa estrada provincial, pois creemos sinceramente que a deixaron vostedes no olvido. Estamos preocupados porque, insisto, vostedes parece que soamente funcionan coa presión mediática. É dicir, mentras estánse quietiños, van con calma, si se preocupan por estradas provinciais das grandes cidades que temos nesta provincia. Recordolles que a provincia de Pontevedra ten 62 concellos, con moitas estradas provinciais, con 377 estradas provinciais, con 1.700 kilómetros, a verdade é que é bastante triste ver como ano tras ano vostedes só nos tratan as zonas que non son as grandes cidades como se fósemos de segunda non, xa de terceira. Non teñen vostedes ningún tipo de xustificación para que dende o ano 2017 esa estrada só vostedes se ocupasen de por parches. Parches, quitamedos, irrisorios, evidentemente. Non fixeron vostedes nin unha soa reducción das curvas peligrosas que hai nese entorno. E creo que o problema está basicamente en que vostedes son incapaces de baixarse á rúa. Son incapaces de estar onde os veciños os necesitan. Ese é un gran problema que temos. Da igual que o deputado sea do BNG que sea do Partido Socialista. Funcionan vostedes exactamente polo mesmo sistema. Vostedes non teñen un proxecto real para as estradas provinciais. Anuncian moito fotocol, pero logo, a hora da verdade, non fan vostedes absolutamente nada. Entón, este grupo trae aquí esta petición de acordo porque creemos que xa non nos valen máis excusas, xa non nos vale o estamos trabajando en ello. No, queremos realidade, cronogramas, fechas, execución de proxecto. Ou a que esperan? A que esperan? Porque a verdade é que como vostedes están tratando as estradas provinciais do resto dos 60 concellos que non son grandes cidades, é de auténtica vergoña. Esquécese ademais de que por esas estradas transita en moitas delas o camiño portugués. Estamos nun ano xacobeo, yo recordo, tanto 2021 como 2022. E hai estradas provinciais por onde pasa o camiño portugués que son un auténtico perigo. Pero o problema é que vostedes non as patean. Ese é o problema serio que temos ahora mismo nesta deputación provincial. Fotocol, pero as botas para sair á rúa están escondidas nun armario.
Miña nai querida. Señor Mosquera, ten vostede a palabra. Gracias, señora presidenta. Sí, sí, miña nai querida ou algo parecido, pero bueno, hai que ser correctos, non? Ainda que non sexa, ainda que as palabras non sexan. Eu estaba pensando exactamente a Diputación en Pontevedra neste mandato e no pasado que obra fixo. A ver se me escapaba algo, igual se me escapaba algo, e non, pero pareceme que non fixo ninguna, non? Por qué? Bueno, porque xa se estaba no estado que está, non se ve necesario, nin son absolutamente prioritarias. Si topamos que no pleno pasado, pois unha compañeira da que hoxe da que defende a moción, pois pide que se atúe nunha estrada de Pontevedra. Así, bueno, así un pouco difícil de entender, non de aclarar. Si hai unha cousa que quede clara, que nas estradas provinciais vais intervindo polo que os servicios técnicos din da necesidade, en función de todos os parámetros, de como está, etc., etc., e de que das posibilidades que ten cada concello de aportar os terreos para ampliar. Entón, sigan ustedes a xunta de goberno e verá que se actúe exactamente igual en todos os concellos, que en este caso, por exemplo, discriminación por cor político non será, porque as dúas son do mesmo cor que da presidencia. Non será, verdad? Non hai casos como o que temos, por exemplo, por desgracia, estes días, en que resulta que a estrada autonómica, non a estrada da Xunta, que une Marín con Pontevedra, na parte de Marín está tratada pola Xunta, pero na parte de Pontevedra non, e pedinlle expresamente ao presidente da Xunta, cando foi un alcalde, dúas ou tres veces. E chegou a decir o consellero, chegou-nos a decir que, bueno, estaban en concellos distintos. Ese era o motivo. Outro día, por desgracia, houve unha morte que, bueno, pode haber en calcara sitio, pero realmente eso está francamente maltratado. Entón, están sempre con mocións deste tipo e sempre teñen a mesma orixe. O sea, anúnciase, estáse traballando cas alcaldías para que negocien a Xunta de Montes ceder terreos para facer unha senda peonil, verdad, que leva o seu tempo. En canto ustedes se enteran disso, veñen a dicir que hai que facer unha autovía por aí, con non sei canto, o sea, exactamente o contrario do modelo que estamos seguindo aquí. Sempre o mismo. Iso sí, con palabras grandilocuentes, que non vamos, que non vimos, que non estamos, que deixamos de estar, non sei que, hombre, 1.700 kilómetros, pois uxí no seu momento, e ora gollo, non sei se os percorreu todos, pero gastou zapatilla de cara, ou máis ben coberta de roda, el foise a intentar velos todos, que dixenlle, o xío fai o que queiras, pero menuda tolería, non? Entón, precisamente, quería ver se os funcionarios, os técnicos non lle daban a contrastar. Por certo, chegou a conclusión de que estaban dando información que debían dar e, polo tanto, había que actuar donde había que actuar. Iso é todo o que hai. Non inventen máis. Hai 1.700 kilómetros, se van mirando non os que se ve máis necesario, actúas en todas, bueno, de sostemento, e vaise actuando con proxectos estudados e maduros. Eu teño que recordar aquí unha anécdota que me sucedeu cando inauguramos a ponte que une Monteporreiro con Mosteiro San Bieito. O presidente daquel, o señor Louzán, achegouse, bueno, se li falando, e dixo: é a primeira obra que vou inaugurar da que non teño que avergoñarme. É a primeira obra da que vou inaugurar que non teño que avergoñarme. Vale. Iso acabouse. Iso de facer o alcalde ou a alcaldesa dixe, ela vai facendo, non? Sobre todo se era do PP. Vai facendo, despois salía unha chapuza, un cacho que non cedía, outro que non cedía, postes no medio, un desastre. Iso acabouse. Iso acabouse. Vale, en todos os proxectos hai que traballalos, proxectos maduros, non chapuzas. Ese é como estamos traballando, sin discriminar a ninguén, indo sitio por sitio, mirando o que hai que facer, negociando cos alcaldes e alcaldesas, para sacar adiante proxectos que realmente non teñamos que avergoñarnos como durante moitos anos sucedeu nesta Diputación.
días. Fantástico exercicio de demagoxia e de manipulación habitual. Non vamos a... Bueno, creo que a diferencia do modelo é clara e contundente, función do que decía o vicepresidente. Ahora hai un proxecto, ahora hai unha idea, ahora temos claro como queremos que se sean os 1.700 kilómetros de viales provinciales, e hai unha estrategia. E vostedes están nesta dinámica de generar ruido e de generar controversia. Vamos a facer un poquinho de historia. Hai pouco tempo solicitaron o arranxe urxente dun punto na EP1301 en Beluso, en Bueu, e fixerono porque sabían que o proxecto non só estaba feito, sino que estaba a obra adxudicada. De feito, a presidenta, Carmela Silva, anunciouno a comezos de Semana Santa, e en mes e medio exactamente, o 12 de abril xa estaba feita. Pero vostedes trouxeron unha moción para pedila igualmente. O pasado pleno tuveron a ocurrencia de traer tamén a pleno a demanda da mellora da seguridade peonil na EP002 de Marco Tomeza, en Pontevedra. Fixérono porque sabían que estábamos o proxecto e que estábamos en negociacións co Concello de Pontevedra para analizalo e desarrollalo. E agora, nesta estrategia impúdica que levan a cabo, nos reclaman actuación urxente para ampliar e mellorar a seguridade viaria na estrada da EP2102 de Nigrán Vincios, adecuando o ancho da calzada, a construcción de berarúas que garantan a seguridade peonil. Bueno, pois é un exercicio máis de demagoxia, é dicir, xa foi anunciada a obra, xa foi tratada a obra, xa se estuvo reunido en varias ocasións co alcalde, e saleu en varios medios. Faro de Vigo, Nigrán sumará 200 peatonales en Camos e Parada por Seguridade. Valmiñor Televisión, Nigrán contribuirá a senda peatonal entre Camos e Chandebrito e outra entre Areiña e Igrexa de Parada. Telemariñas, Camos e Chandebrito estarán unidos por unha senda peatonal. Atlántico Diario, Nigrán ultima unha senda en novial de Chandebrito. Bueno, pois, cando se anuncia, como ben decía o vicepresidente, unha obra, vostedes queren anotar só tanto e queren facer ruido con algo e colgarse medallas do traballo de outros. Ahora hai un programa, hai un traballo que se fai planificado e hai previsión. Fala vostede de un trágico accidente nesta estrada. Aí hubo un incendio do que vostedes teñen moita responsabilidade pola absoluta inexistencia de medios de extinción de incendios. Foi moi sonado e coñecido. Moita responsabilidade teñen sobre ese accidente. E como se ten dito, supoño que habrán presentado unha moción no Parlamento de Galicia polo que pasou na estrada bella entre Pontevedra e Marín. Supoño, porque é do seu partido. Xa que aquí se anticipan en cuestións de seguridade, entendo que neste caso farían o mismo, ou non o fixeron. Analicen a cal é a estrutura de eliminación de puntos negros da Diputación e cal é o nivel de accidentabilidade que ten a nosa rede. Lle sorprendería o cambio que se produxo en tan pouco tempo. No caso deste proxecto en concreto que nos reclama e que nos piden, o proxecto contempla unha actuación dunha senda pola marcha en esquerda dende o punto kilométrico 2+600 ata o 6+900. En xabre, en formigón, en diferentes materiales, en función do entorno polo que discurre, porque os nosos proxectos se adaptan fielmente ao modelo e ao núcleo onde se asentan. Non facemos proxectos como se facían antes sin ningún tipo de planificación. É unha senda peonil de moita entidade cunha longitude de 4,3 km. Con data 21 de abril, mantivemos unha xuntanza co alcalde, con Juan González, para coñecer os detalles do proxecto, donde matizamos cuestións, donde analizamos o alcance da obra e donde tivemos, bueno, pues unha serie de achegas, de opinións e demais. Neste xintre se está rematando o proxecto, tendo en conta as propostas do Concello, pecharemos o proxecto e desarrollaremos a obra, como facemos habitualmente en colaboración cos alcaldes, primando o respeto institucional, primando precisamente a colaboración institucional. Por lo tanto, este exercicio, este tipo de exercicios de mocións que traen sistemáticamente a este pleno con exercicios de demagoxia, creemos que deberían reflexionar sobre eles e que deberían ser un pouquinho máis serios e rigurosos.
Gracias, señora Gis. Tenga palabra por 3 minutos a voceira do Grupo Popular. Gracias, presidenta. Mire, señora Gis, xa lle expliquei que non me ia servir que me dixese vostede que estamos traballando niso. Porque que, de verdad, que vostedes tardan 4 anos en pôr en marcha un proxecto despois dunha situación como a que se viviu en Chantebrito. De verdad. E ven vostede aquí, vostede o señor Mosquera, que alucino co señor Mosquera, que venga a decirnos aquí que son os técnicos os que gobernan na Diputación. Anda, isto é unha novedad. Ahora son os técnicos os que marcan as directrices das líneas que ten que seguir esta Diputación. Mire, isto é unha nova, non o sabía. Entón foron os técnicos os que decidiron que había que priorizar sobre a mellora de seguridade nesta estrada o carril bici do Concello de Vigo. Sí, foron os técnicos. Así que así como funcionan vostedes, pois terei entón que preguntarlle por escrito aos técnicos cales son as líneas de prioridades que les marcan, xa que vostedes deben de estar aquí postos pola Diputación. Porque é alucinante que veña vostede aquí a querer vendernos este tipo de historias e que o señor Agís chame demagoxia a facer caso das demandas que nos fan os veciños e veciñas das zonas, dos concellos da provincia de Pontevedra e, como mínimo, un exercicio de ilusionismo. De ilusionismo, señor Agís. O problema que ten vostede é que vai tarde a todas partes. Non chega. Non chega. Van a ter que poñerlle un diputado o seu carón para que lle axude, porque non chega. E as probas me remito. 4 anos para un proxecto como este. E que di vostede, isto soname, por certo, a da Estrada Provincial de Pazos de Borbén. Tamén, que están esperando que os veciños se poñan de acordo. E pasanlle todo o traballo a un alcalde que non ten medios suficientes. Mentras que vostedes están aquí tranquiliños e descansadiños. E mentras os concellos que fagan o seu traballo. Entón, se vostedes non se ocupan das estradas provinciais que son da súa competencia, exactamente cal é o seu traballo? Porque non o consigo entender. Os técnicos marcan as prioridades, os técnicos fan e diseñan os proxectos e os alcaldes teñen que poñerlle o seu servicio as escrituras das propiedades para poder expropiar. Isto é así como funcionan vostedes. Exactamente que é o que fan? Entón, vir aquí, despois de que, por certo, con un orzamento de 6 millóns de euros para 1.700 kilómetros, pouco poden facer vostedes, evidentemente. Pouco por non decir nada. E logo, se estamos a falar de estradas nas que a seguridade debería de ser unha prioridade, non debería vostede ni siquiera de pensalo. Debería de estar traballando día, mañán, tarde, noite. Pero non é certo. Os técnicos que traballen. Sí, simplemente por aclarar unha cousiña, é que ese criterio de que os concellos teñen que poñer a disposición os terreos creo que foi implantado polo señor Abeledo. E desde aquela resulta que se aplicou, excepto en algunha cacicadilla que se fixo que según que fora o concello, pois a veces expropiouse. E non só iso, senón que cando antes decía que era unha vergonza e non era unha obra, era porque se non ceden os terreos, que sucede? Algún queda fora da obra. Entón, para que non se cabren os que cederon gratuitamente, deixense pasar 20 anos con ese 7 dentro da estrada. Iso é como se estaba funcionando. Hai exemplos así por toda a provincia. E agora queren que volvamos a funcionar así. Cando xa intentou, sí, non o logrou, pero ese criterio xa se puxo co señor Abeledo, que a Diputación non expropiaba para viais, excepto cousas moi excepcionais, moi concretas e moi definidas, pero non para facer de sanches, ampliacións, o que sea. Supoño que estará criticando a señora Abeledo e o señor Louzán, son moitos anos, son 20 anos de goberno do PP que o borra este dun plumazo porque lle convén para dicir que esta Diputación agora é un desastre. Bueno, pois que vamos a facer? Pero as cousas foron así, as cousas foron como eu estou dicindo. Digo por conhecimento xeral, non porque vaya a aspire a que cambie de idea, porque xa insisto unha vez a outra no mesmo asunto.
non se escoita. Sí. A señora Gis. Que fala de vostede de 4 anos. As estradas provinciais non se leva traballando nelas 4 anos, se leva traballando desde tempos inmemoriais, gobernando vostedes. O que pasa é que nos deixaron unha rede en moi mal estado. E temos que priorizar e temos que establecer mecanismos de mellora. En canto a seguridade, lle diremos que temos programas de seguridade específicas, de retención do tráfico, de eliminación de puntos negros, temos brigadas de resposta rápida para evitar precisamente incidentes. Se vostede mira os ratios que ten a rede provincial e a reducción brutal que hubo de accidentes, lle invito a velo, porque ahora son prácticamente cero. Prácticamente cero, porque se atenden precisamente a aqueles puntos máis vulnerables. E cando se refire a que os técnicos son os que valoran, os técnicos determinan en función de moitos criterios, en función do número do cantidade de tráfico, do número de accidentes, en función de moitos temas de seguridade, se establecen priorizacións. Priorizacións, pero evidentemente gobernamos nós e as decisións as tomamos nós. Por eso tomamos a decisión de facer esta senda de mellorar este entorno. E tomamos esta decisión para facelo. E como sabe que tomamos esta decisión, vostedes fan ruido e fan un exercicio absoluto de demagoxia, pero que nos teñen acostumbrados. Fala vostedes de que son demandas dos veciños. Bueno, na maioría dos casos son vostedes que generan o problema e van aos veciños a generar incomodidades, a boicotar os proxectos, a generar malestar e a propiciar problemas. Cando falaba o señor vicepresidente de que o tema das cesións ven da época da Abeledo, sí, ven da Abeledo, pero a señora Moedo sabe perfectamente que cando lle interesaban ou cando era nun concello do PP, os temas das cesións, bueno, pois era cando interesaba. Cando interesaba, que hai moitos exemplos de proxectos que se facían sin cesións e se levaban a cabo sin ningún tipo de cesións. E se licitaban os proxectos sin as cesións e logo se iban conseguindo. Cando eran os amigos, porque había unha política caciquil que non se facía en función das necesidades concretas e non se facía en función do uso da vía e da perigosidade da vía. Ahora sí, hai criterios técnicos para tallar os problemas na rede provincial. Se refería vostede a Pazos de Borbén. A Pazos de Borbén lle puxemos técnicos axudándolle a definir as áreas de cesión, a estaquillar e a axudarlle a conseguir os terrenos. O problema que teñen vostedes é que teñen unha capacidade moi limitada. É o problema que teñen vostedes. A predisposición deste diputado e a disposición absoluta desta diputación é total, con Pazos e con todos os concellos. Estuve falando con el, co alcalde en numerosas ocasións e lle dimos moito apoio, moito axuda. Finalizou o seu tempo, señor Agés. Para pechar o debate, ten a palabra a señora. Gracias. Mire, señora Gis, non estamos en tempos de choreiras, Estamos en tempos de traballar, oíu? Repito yo mesmo, se vostede cree que non ten capacidade e que non lle dá, oye, ten aquí a miña mantendida para axudarlle. Fíjese vostede, se con iso consigo que a estrada de Pazos de Borbén se mellore, non se preocupe, me ten o seu carón de luns a domingo para axudarlle. Mire que problema, eu non teño ningún problema, O problema ten vostede, e lle vou explicar por qué. Mire, están vostedes demasiado ocupados en programas para entender o espacio público contemporáneo, gastando en grandes presentacións como as das xornadas da facultade Ágora, mentras en estradas como esta, o ancho non dá nin para pintar a medianeira. Ese é o problema que teñen vostedes, que queren ínfulas de grandeza en cuestións que non lles corresponden e non fan o que teñen que facer, que traballar para os pequenos concellos da provincia de Pontevedra. E cando vostede me di que lle axuda aos concellos, non, é que ten vostede un método equivocado, é que vostede o que ten que traballar e os concellos colaborar.
Esa é a gran diferencia. E ven vostede aquí a falarme da prehistoria. Levan vostedes 5 anos gobernando. Xa non ten 6, me están correxindo. Xa non ten vostedes justificación para seguir coa choreira do que lle deixaron os de atrás. Póñanse a traballar, pero dende logo no primeiro é meterlle cartiños ás estradas provinciais, porque con 6 millóns de euros non van vostedes a facer absolutamente nada. Bueno, sí, chapuzas como as que nos están deixando en moitas estradas provinciais, auténticas chapuzas, que son unha burla para os veciños. Estradas como a EP2106, EP2102, EP0508, EP2703, EP2906, EP2702, EP7203, EP2901. E podería seguir así 10 minutos. Finalizou o seu tempo, non ten 10 minutos, finalizou. Vamos a someter a votación esta moción do Grupo Popular. Votos a favor? Votos en contra? Queda rexeitada por 16 votos en contra e 11 a favor. No punto 12, asuntos fora do día, non hai. Na parte de información e control, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de abril do 21. Hai algunha observación? Queda dada conta. No punto 14, dar conta das resolucións presidenciais. Hai algunha aportación? Queda enterado pleno. E no punto 15, rogos e preguntas antes de dar paso ás que poidan vostedes presentar. Pregolles que con claridade digan se é pregunta ou é un rogo, porque no pleno pasado fixeron solo rogos e os rogos non se contestan, simplemente se toma nota deles, por tanto, lles pido que o teñan claro, non? E logo tamén, como tamén todos saben, hai a posibilidade de facer 3 rogos ou preguntas por pleno, ou se o señor deputado Miguel Adolfo Domínguez registrou unha por escrito sobre unha reclamación dunha senda peonil paralela á estrada provincial EP2703. Tomamos nota de ese rogo, por lo tanto, queda xa recollido. Teñen vostedes a opción de presentar un rogo máis ou dous, unha pregunta máis ou dous. Pregos. Sí, bons días. En relación ao rogo que presentei por escrito, non é a primeira vez que presento un rogo por escrito, e se me deixou claro o secretario que, a pesar de poder presentarlo por escrito, si o podo presentar tamén a viva voz hoxe no pleno. Pois, presente. Creo que o secretario, en todo caso, diga se o podo presentar ou non, porque xa mo dixo no seu momento. Pero xa lle digo que pode facelo. Eu dou conta de isto. Eu son a presidenta. Vostedes son, saben, non? Entón, eu son a presidenta e recibo ás 12:05, eu conto ao conxunto da corporación, que vostede, que non unha moción, isto é un rogo, entón vostede ten a posibilidade de facelo, fágao, non se poña nervioso. Non, é que creín que me estaba dicendo que non. Non, pois vale, pois había 2 rogos máis. Pois non se preocupe, si así aclaramos, estamos contentos os dous. Perfectamente, moitas gracias, presidenta, moi bons días a todos. A verdade que non sei se, despois de escoitar ao señor Ajisco que acaba de decir, non sei se este rogo o mellor tamén ven fora de lugar ou fora de tempo, porque igual está feito xa tamén o proxecto que... Vostede, que facer o rogo, isto non é unha moción. Sí, no, Faga o rogo. Quero facer o rogo. Faga o rogo. Mire, desde fai tempo, os veciños das parroquias de Padróns, Riba de Tea e a Ponte, en Ponteareas, reclaman unha senda peonil paralela á estrada provincial EP2703, que garanta a mobilidade e a seguridade viaria dos peóns. Esta senda peonil iría dende Ponteareas hasta Pazos de Borbén, comenzando na Capela dos Remedios, no cruce na Nacional 120, pasando por Riba de Tea e Padróns. Bueno, pois o que rogamos a Diputación é que dende a Diputación de Pontevedra se constituía unha senda peonil por calquera dos dous marxes desta EP2703, dende o cruce da Nacional 120 en Ponteareas, na Capela dos Remedios, hasta o límite de Pazos de Borbén, pasando polas parroquias de Riba de Tea e Padróns. Ben, tomamos nota do seu rogo, señor Domínguez. Algún rogo, pregunta máis? Mira, hai unha petición. Buenos días.
Moi bons días, presidenta. É para facer unha pregunta en relación co expediente de contratación para a adxudicación mediante procedimento aberto das obras de renovación das instalación de iluminación exterior recollidas nos expedientes de axuda concedidas polo Instituto de Diversificación e Aforro de Enerxía ao beiro do Real Decreto 616/2017 do 16 de xuño, polo que se regula a concesión directa de subvencións para proxectos singulares de entidades locais que favorezan o paso a unha economía baixa en carbono no marco do programa operativo de FEDER para o crecemento sostible 2014-2020. Trasladúsenos o malestar pola falla de eficacia e eficiencia e lentitude coa que... Que me está vostede facendo, perdone, de verdad, que o interrumpa. Unha pregunta, pois fágame a pregunta, porque non é unha moción, é unha pregunta. Acabo de verlle o título do expediente de contratación tal como figura da Xunta de Goberno. Como lle decía, trasladousenos en relación con este expediente, entre outros polo señor alcalde de Silleda, señor Manuel Cuíña, o seu malestar por como se está levando este tema, co cual as nosas preguntas sería a seguinte. Cal é a situación actual de execución desta subvención, dado que está adxudicado en decembro de 2020 e aprobada a subvención do ano 2019, así como o prazo previsto para o remate da execución e que incidencias técnicas se están detectando para a súa execución, dado que o proxecto técnico foi elaborado dende a Deputación. Moitas gracias. Moitas gracias, señor deputado. Bueno, corresilo, non o señor alcalde de Silleda, non lle mostrou a vostede ningún malestar. Vostede fixo unha pregunta no pleno de Silleda e o alcalde de Silleda contestoulle que a fixera vostede na Deputación de Pontevedra. Teño falado con el fai menos de 2 horas, polo tanto, vamos a contar as cousas como son, non? Para respostar a súa pregunta, decirlle que a execución deste proxecto avanza de modo adecuado, cumprindo todas as indicacións e requerimentos técnicos establecidos na convocatoria das axudas e demais documentos técnicos publicados polo IDAE. O proxecto está a executarse dentro do prazo concedido pola IDAE e cumprendo todos os fitos intermedios. Esta é a resposta. Unha pregunta ou prego máis? Ten a palabra. Si pode... Si, é un rogo. Si poden axilizar, por favor, a liña 1 do plan concellos, que temos varias queixas de que non se resolven aínda as obras. Estamos, sobre todo en certas obras, neste tempo do gran, para poder contratalas. O vostede sabe, porque seguro que coñece o plan concellos, seguro, estou segura que o coñece, os concellos presentaron ata abril os proxectos, sabe vostede, porque se aproban e poden pedilos a partir de xaneiro, febrero, marzo, abril, 4 meses tardaron. E nos estamos facendo un enorme esforzo para respostar, pero claro, como vostede comprenderá, é moito máis fácil presentar os proxectos, porque os concellos os deberían ter maduros, porque xa saben os recursos que van a presentar, e mayoritariamente non nos presentan ata abril, e nos, polo tanto, temos un prazo de tempo, porque hai que avaliar cada un dos proxectos. Nelo estamos. Non vai acontecer, como aconteceu con unha pregunta exactamente igual que esta, no anterior mandato e unha protesta do alcalde da Estrada, e o problema era que era a Estrada que non estaba cumplimentando a documentación que hai que entregar. Polo tanto, eu lles pido que teñan sentidiño común, que ademais a palabra sentidiño a vostedes lle os gusta moito, nos imos a facer un enorme... Se non queren que lles conteste, non me pregunten. Si vostedes fan preguntas, eu lle resposto, estamos dentro do prazo, non levamos ningún mes desde que presentaron os concellos os proxectos do plan concellos, non hai ninguén que se xa tan áxil como nós en poñer a disposición dos concellos recursos. Por certo, nos igual tardamos un pouco máis, porque os concellos da provincia de Pontevedra ya dedicamos en transferencias 35,4%, seguro que donde é moi fácil que se cumplan os proxectos e donde non hai, donde, por exemplo, solamente se transfire o 0,03%. Aí sí que é fácil que as cousas se fagan
muy rápido. Así que no se preocupen, que esfuerzo todo, están a 1000 por 1000. Os funcionarios están ahora mismo avaliando esos proyectos que, repito, se presentaron mayoritariamente en abril do 21. E non habendo máis puntos na orden do día, levántase a sesión.